A COVID tampouco pode co Festival Internacional de Arpa Vila de Noia. Aínda así, a cita que se desenvolverá os días 5, 6 e 7 de agosto si estará condicionada pola actual situación, o que influirá no recurte de actividades de edicións anteriores, como poden ser os obradoiros, a exposición dos instrumentos e mesmo limitar os concertos a unha soa actuación por día do festival. Non nos gustaría entrar no debate cando se presenta un festival a utilizar a demagoxia de que é máis necesario, non? A xente ten que vivir e creo que nós temos que intentar facer que a xente viva ca máxima responsabilidade sanitaria, que vai ser a nosa prioridade. E despois desa prioridade, creo que Rodrigo e os seus colaboradores, e aquí presente tamén Merche, pois creo que fan que podamos ter un programa de primeirísimo nivel internacional como sempre, con moitos cambios, pero que sí que o podamos celebrar. Dúas serán as principais novidades deste ano. A primeira será a presentación da primeira grabación discográfica de música clásica galega. A presentación en público dun disco de arpa que non é un disco de arpa máis, é a primeira vez que se grava un disco de arpa dedicado á música galega clásica ou culta de finais de principios do século XX, concretamente as obras de Xesús Balegai e Andrés Gaos, que a arpista galega Alba Barreiro, que neste momento é o referente de arpa en Galicia, transcribiu para arpa. Será en formato trío e vai facer o primeiro día do festival, o día 5, no Teatro Coliseo Noela, evidentemente co aforo limitado e con todas as garantías que podemos ofertar. A outra novidade será a presentación do libro CD Uniforme Movemento do Divino, que recolle o proxecto de construción dos instrumentos antigos existentes na arquivolta da Igrexa de San Martiño. Estos instrumentos se presentarán en mans de grandes músicos, con invitados como Abraham Cupeiro ou un Millán Abeledo, xente moi profesional, xente que leva moitos anos xa traballando, e o Noia Harp Consort, que é o grupo que se formou para esta actividade. Seremos os que faremos o concerto, tamén acompañados do coro xuvenil do Concello de Noia. Poñerá o broche o festival deste ano o músico de Gambia, en Baia en Brima, por primeira vez en Galicia, que achegará os sons africanos. Para máis información, os interesados poden consultar a web da propia organización, noiaartfest.gal ou Cultura Noia.